que aquí cociñeiro hai, carpinteiro de todo, Mira como pillei a bombilla de... Xireina, nada máis. Que vais ter? Moi bons días, familia, como estamos? Hai que darlle luz ao noso día, como que non? Un pouquichiño, cun par de reviravoltas. Se te levantache mal por calquera situación, porque tiveches un montón de sonos raros, ou pesadillas, ou historias desas, e o que queres é darlle unha volta ao teu corpiño a túa mente, xa estás no teu programa favorito. O Estáche Bo, cociñando con bon humor. E como nós tamén facemos iso, se te levantas mal, das unha volta, empezas e comezas unha nova luz, un novo día, e dis, aquí non hai problema. Xa verás como non, porque ademais temos unha receita maravillosa e que podo facer e podedes facer en media hora, máis ou menos, media hora, 35 minutos, como te poñas, vale? Porque é unha pescada en caldo curto con uns espárragos verdes que ides flipar que cousa tan bonita e como casa. E ademais ten unhas espinacas tamén para facer unha pequena crema e debuxar, é dicir, vou facer un prato de deseño, xa sabes, no Estáche Bo a veces tamén deseñamos cousas, vale? Pero en 35 minutos como moito, xa veredes. Veña, vamos aló. Teño por aquí dous coliñas bonitas, perfectas, esa parte da tal, ben des espinañas desa pescada chula e preciosa. Temos por aquí unha cenoria, temos apio, temos allo, loureiro, pementa. Temos tamén un pouco dese espárrago verde que queda perfecto e se o sabemos facer, podemos dar un toque crocante maravilloso. Temos un pouco de coco rallado, un pouco de leite de coco. Por qué? Porque tiña na neveira. Digo la verdad, podía ser nata, pode ser leite evaporado, pode ser tal. Pero, como me queda aí, non quero que se me estrague, nos no Estáche Bo como na casa. Empregamos todo. Un pouco de viño, por aquí un allo porro que está medio escondido, e tamén unhas espinacas. Veña que vamos pola receita, vamos aló. Xa veredes o truquiño pra xente que non saiba moito como vai o tema da salmoira, como vos vai gustar. Mirade, chisco de auga da villa, galega, perfecta, bonita. E moi bons días, bonita ti tamén, que tal? Bos días, Iván. Que tal, como estás? Ben. Ben. Ti non dormiches ben? Eu dormín como un auténtico animal, pero hai xente do equipo que non dormiu moi ben. Xa vin eu que fixo un... Que che pasa na cariña? Hoxe tive un montón de pesadelos. Hai algún que estaba paseando ca moza por aí, en Barcelona, dixo... Vale? E que empezou a haber unha pelea destas na calle, que había tiros, había de todo. E despertou 4 ou 5 veces con esa reminiscencia. Bum, volvía en plan, bum, estou na cama, non pasa nada. Bum, estou na cama. Roy, tranquilo, macho. Que haberá no subconsciente aí guardado. Estar aí, eso, sabes o que pasa? Que a veces vemos o noticieiro. E ves tantas historias, tantas movidas que che quedan no miolo, cousas raras. Hai que ter moito cuidadiño con eso. Bueno, nós, o noso, a cociñar, amigo Roy. Ponte con nós, con esta pescada en caldo curto, con esos espárragos verdes, e xa está todo dito. Vale, que temos por aquí? Unha pescada preciosa. E a salmoira, para quen non saiba, é unha cousa ben bonita, que é poñer nun punto de sal perfecto o noso peixe, xa de primeiras, sen ter que despois nós andar axustando nen nada. Como facemos? Pois máis ou menos, hai moitas veces a xente que di, pois auga de sal, coidado, a auga de sal ten uns 70 gramos, a veces 80, depende das partes, ou 60 gramos por litro, é demasiado, non? Nos vamos a eixar un pouquiño esa cantidade, pero se temos tamén para xente que ten problemas de sal e tal, podemos ainda baixar máis, é dicir, vou empregar un 10% de sal, veña, 10 gramiños por cada litro, e punto, e xa teño ese punto, non me vou equivocar, vou a estar máis ou menos medindo, está moi ben, e a peculiaridade é que ademais o peixe vai coller todo o que precisa, nada máis e nada menos o que ten a auga, e vai quedar tamén bastante blanquiño e turxente, porque imos meter en auga xeo despois. Como facemos este pequeno truco? Vale, eu teño un litro, para cada litro 30 gramos de sal, máis ou menos, non? 20, 25, como vayamos xogando, porque despois unhas camiñas de sal tamén podemos botarla por riba, vale? Polo tanto, o que fago eu é o seguinte, eu teño aquí sal graúda, por exemplo, a ver que está en medio da... aí está. E teño por aquí tamén un cunquiño destes. O cunquiño vou no poñer xa a ferver, cun chisco de auga de nada. Xa veredes que cousa tan sinxela isto. Mira, un chisco dese litro, vale? Para ter todo. Se precisamos máis tamén non pasaría nada. Botamos así. Mira o que fago eu. Para derreter a sal, sí? Temos por aí unha fonte negra, porfa. Cólleme por aí. Eso, é unha fontiña que teño xa preparada para que todo vaya. E o que collo eu é a pescada e colócoa aquí. E que vou facer? Vou meter o sal perfecto para que isto tal. Se un litro xa me colle todo, xa non vou botar máis. Se non preciso máis sal. Polo tema, escoitade ben, non é o mesmo botar 15, 20 gramos de sal nun litro que en 2. Xa estamos quitando a proporción. Vale, o que fago é auga ali.
que voulle botar sal agora. E vou mirar se isto me cubre perfectamente esa historia. Mira, vaime cubrir, vale? Suficientísimo, un pouquiño máis de auga aquí para que acabe de quentar tal, perfecto, esta aquí, e vou facer unha cousa, porque estás a dicir, sí, vas a quentar a auga e saco un pouco de sal para derreter o sal, e o que vas a facer é despois quentar a auga todo vas cocer o peixe. Ai, amigos, ti, vos pensabades que eu son pa aquí da cabeza. Colle malixeo, veña. Un pouco de xeo. Emprega o miolo, amigo. Vale, e o que fago é o seguinte. Vale, mentras ali Lidia colle o seu un pouco de xeo, eu o que fago é algo tan sinxelo como isto. Esta auga que está a piques de ferver, collo unha culleradiña rasa, vale? Son 15 gramos. Veña. 15-20, collo un pouquichiño máis e teño perfectamente a medida para eso, para esa historia. A ver, escoitade, si, se tes unha báscula de precisión maravillosa e tal, 1 gramo arriba e abaixo nun litro de auga non lle pasa absolutamente nada. Pero sí que saibamos. Tamén se tes un cucharón así, que hai algún que ten unha boca, boca buzón, leva así un tremendo de cucharón, esa levará máis. A de toda a vida son máis ou menos 15-20 gramos, vale? Aí temos iso, xa guardamos este sal, non precisamos para nada. Vou coller, isto sí, un pouquichiño para derreter ben. Isto, mirade, aí. Vamos a derreter un pouco esa sal graúda. Simplemente, un segundiño máis. E mentras, imos collendo isto, porque imos facer ese caldo curto. A receita doxe é algo moi sinxelo, vale? Vamos metendo xeos tamén aquí, vamos a refriar. Isto vai dar moitísimo cor branco e nacarado a esa pescada. E que é importante, vale? O que vou a dicir agora. Pero ademais, se a veces temos ese peixiño que está un pouquiño, como che diría eu, así sonrosado, como sangrado, se o metemos aí tamén limpamos ben nel. É unha cousa ben interesante a de botar o xeo. E ademais, a carne, como estamos aquí neste caso na cociña e tal, témola fora, esa temperatura ambiente, Lidia, fai que tamén murche un pouco e que as bacterias poden estar así. Estamos controlando tamén o frío e a carne queda pretiña, vale? Ese auga xa fervendo, quitamos lume daqui, acabamos de facer isto, damos este toque, vale? Mirade cousa tan sinxela, vou darlle un segundiño de nada, un xeo e outro xeo para acabar, mirade, de que isto non colla unha temperatura moi chunga, e pa diante, mirade, aí. Esa parte de sal derretido, esa pescada xa no seu sitio perfecto e nós non temos outra cousa que facer que deixala para aquí, mira. Aí che vai. E agora empezamos a falar da receita. Vale, 20 minutos, 25, media hora, non máis, e temos todo listo. O punto de sal colleito. É o que preciso, máis ou menos eu, para a receita doxe. Vale, receita que sei que che vai a gustar. Sí, oxe. Vale, sí ou non? Hai un montón de vegetais. Montón de vegetais, montón de cor, un montón de enerxía, un peixiño branco con pouca graxa, podería ser perfectamente algo que non encontras nun hospital, non sei por qué, pero poderíase comer nun hospital isto, Para xente de dietas brandas que lle chaman. Que é eso de dieta branda? Dieta branda depende, porque, claro, dieta branda normalmente chámaselle as dietas de fácil digestión. Ajá. Non necesariamente ten que ver ca textura. Vale. Sino que sexa, pois, para xente que está pasando algunha doenza digestiva en posoperatorios, pois teñen que ser alimentos fáciles de digerir, non necesariamente de fácil masticación. Vale, entendo por onde vas, fácil masticación, pero branda sí que é branda porque ten pouca graxa igualmente, non? Claro, nas dietas de fácil digestión normalmente son baixas en fibra e baixas en graxas, non? Entonces, sí que a pescada é un tipo de alimento que incluiríamos nunha dieta branda, de fácil digestión. Entonces eu non iba desencaminado, eu xa non quería dicir, vale, ti estamos explicando, sí, para que non se meta no miolo a xente outra cousa. Mira o que estamos a facer tamén, colle, polo tanto, o único que teríamos aquí que mirar, deixame coller o baño porro tamén, así teño todo preparadiño, grazas. O único que teríamos que mirar un pouco, polo tanto, sería o leite de coco que teño, que é un pouco máis grasoso, e aí... E as verduras tamén. E as verduras, sí. Ten que ser unha dieta baixa en fibra, as dietas brandas, Vale, claro, tes toda a razón. E baixa en fibra, por exemplo, aquí, que é o que máis fibra ten destas historias? Pois, sobre todo, os espárragos verdes e as espinacas. E as espinacas, estaba pensando. Como todo falamos, na alimentación depende de para qué, non? Porque moitas veces escoitase falar eso de isto dixérome que é moi bo para tal, isto dixérome que é malo para tal. Home, pois depende de para qué, para quen. Evidentemente. As verduras son en xeral estupendas para toda a poboación, pero hai xente que... Claro, está con unha gastroenterite, pois non che van a sentar ben.
O mellor se estás... Pola fibra, claro, se estás intentando reter o que tes no corpo e que non vaya por aí como se fora unha aujiña, non lle metas moita fibra senón cuidadiño, verdad? Si, home, si, eso ten toda razón. Mira, un segundo de nada, botei aí o allo, botei ese apio, esa cenoria. Recordade que nós facemos os caldos nun chimpún, danos un pouco igual. E hoxe imos facer unha cousa que é saborizar ese caldo, despois tamén escaldar directamente as propias espinacas aí para que se nos quede ese caldo para facer despois un potaxo ou calquer historia, un arrociño que nos dá a gana. Mirade, unhas boliñas de pementa, neste caso aí teño un par delas, eu sou botar 4, vale, máis que suficiente, aí metidiñas. E o que fago, eso sí, vale, é coller hoxe, vale, esa parte, isto vou non pregar para outra cousa, isto para este caldo vale ben. Voulle dar unha auguiña de nada, mirade, unha auguilla rápida e seguida, e temos tostando un pouco. É preciso tostar, que moitas veces falamos, Lidia, é preciso tostar as verduras? Non. Dalle un pouco máis de cor e de sustancia ao caldo? Sí. Preciso sempre cor e tal? Non, depende, como de a comida, depende pa quen, depende do momento. Se eu non quero, en ningún momento, que se beneficie de cor ese caldo, porque despois a proteína non quero que coulle cor, quero buscar un caldo limpiño e branco e tal, pois non tosto as verduras, porque eso sí que lle vai dar un pouco desa cor, desa caramelización, vale? Neste caso, nós, un puntiño, pouco máis, Agora, unhas rebandas aquí, ben sinxelas, é un caldo e vai curto? pa dentro. Caldo curto é que voulle vetar pouca auga e pouca cocción. Como máis concentrado? Sí, No, é clariño. Curto é concentrado, neste caso vai ser concentrado, porque vai ser pouca auga, non vai ser moita e tal, pero sobre todo é que vai en pouco tempo. Vale. Cando falamos a veces de grandes caldos, sí que é certo que xa os peixes, isto pasou de moda, o de botar por riba aí horas e horas cociñando, xa non está na súa maneira. Onde teño a xerra? Deixame aquí que vou coller a auga esa. Ora explico ben. Antes os fondos oscuros, que isto na casa deberíamos saber perfectamente como vai esta historia, mira. Antes os caldos oscuros facíanse durante moito tempo e había que tostar os osos normalmente no forno, vale? Hai xente que dirá, tal, eu ainda o fago. Sinceramente, a ver que isto ten un pouco de auga, fai ruido e tal. O máis importante de todo isto é pensar. Cando eu quero tostar unha carcasa de polo, un xeonllo de tenreira, calquer cosa, o tuétano mítico, un oso de xoá, calquer cousa, e teño que tostala, podo tostala na pota ou podo metela no forno e tirar pa diante con 220 graus e que vaya collendo esa cor, non? Cando teño esa cor que está facendo un pouco de tona por riba, que é tostado, non queimado, que falamos moitas veces deso, damos un pouco de volta e con iso voltamos a unha pota e aí sí que ya botamos auga e pode ter unha cocción de 4, 5, 6 horas porque quitamos o coláxeno de tantos. Pero hoxe non hai coláxeno, non hai historias, nin sequera estou metendo unha cabeciña de tel. É un caldo de verduras curtiño, que o que fago despois de tostar un pouco é bautizar, como a case sempre, cun chisco de auga, vale? Que fago agora? Esperar a que ferva, non lle vou botar polo de agora sal, primeiro, por qué? Porque neste caldo vou cocer a nosa pescada, que xa ten sal, cuidado, é unha cousa importante. Vou cocer ou facer a vapor. Ainda estou aquí pensando un pouco se vou a remexer. Se nós temos un peixe, isto botade na casa e pensade que mira que me pasou aquela vez a min. Pensado que os vou a contar, Se eu teño un pescado, punto de sal perfecto. Lidia, xente na casa, perfecto. E collo moita auga e cozo ese peixe nesa auga. Que vai pasar? Hai unha cousa que se chama simbiose, nota? É a ósmose. Vaise o sal que está dentro para a auga que está fora. E volva a quedar sosiño. Xa non ten a sal que tiña que ter. Por eso, de caldo curto, en moi pouca auga, imos meter, xa veres, vou aproveitar esta auga para meter nun caciño pequeno un par de lonchas, un par de liscos desa pescada, en moi pouca auga que se coza aí. Pa que? Pa que non haya esa sabor para aquí, sabor para mí. Pa que non haya intercambio moi bendito, para que ese peixe deixe pouco sabor na auga, esa auga deixe tal, o xusto, que haya un equilibrio, porque senón quítalle sal, estaríamos na mesma historia, vale? Con esa pouca auga que temos aquí, esta historia por aquí limpando un pouco todo, o que imos facer agora é o seguinte. Mirade, se pensamos un pouco, o que temos é un esparraguiño, vale? Que vou quedar aquí limpando tranquilamente. O esparraguiño vou non facer a prancha, vale? Voulle dar un toque así moi sinxelo. E voulle meter aquí, hai unha cousa que teño un pouco de viño. O viño a veces metémolo no caldo para desglasar un pouco as verduras. Oxe, como non as tostei moito, porque quero que quede un caldiño así ben bonito, non o tal. Pero despois, cando este facendo isto, seguramente quera darlle un toqueciño por ese toque de ácido
ácido que lle toca, que lle queda moi ben a pescada. E agora, se estamos no miolo, temos todo por aquí pensando, mirade o repaso antes de irnos un momentiño nun chisquilichasqui a que isto empeza a ferver e telo listo. Porque con esta reladura de coco despois coroaremos. Isto son cousas miñas, cousas miñas e de Alejandro. Alejandro tiña, por que non lle compramos un pouco de fiunchos de coco para botar por riba? Botámolos. Temos isto e isto xunto con outro allo que vou coller agora, que xa verás como facemos unha emulsión rápida, como unha especie de pesto. Simplemente escaldando nese propio caldo xa verás a espinaca. E despois con isto e a pescada posta no seu sitio, comemos como animais. Así que, chisquilichasqui, estamos aquí, veña. Vou deixar facendo esta cousa. Co caldiño xa feito, 15 minutiños aí fervendo e pouco máis, estou aquí acabando de darlle un toque a estos espárragos verdes. Por favor, que moitas veces un di, mira, como vai o conto? Estaba aquí pensando e dixo, isto hai que contarlo porque hai xente que non está todos os días. Un é pequeno, outro é un pouco máis grande. E como fixeche? Mirade, cando temos o espárrago xa estaba acabando. Cando temos un espárrago así, o que teño que coller é, sen mirar, por onde rompe? Por aí, é por aí onde está. Sen mirar, eu non estou facendo aquí, porque se intento romper por este lado non rompe. Entón, facedes así, falo con Lidia, como che vai? Pumba. E por o lado que rompe é o lado que está perfecto para consumir para arriba. Estes de aquí, para un caldiño, van valer perfectamente. Eso vai para un caldo, se me colles as espinacas, xa deixo todo máis ou menos listo, aí está. Porque hai moitas persoas aquí en Galicia, polo que vexo, que nunca probaron o espárrago verde. Como que non? Sí, moita xente que lle pregunto, gustan os espárragos? Dime, no, pero pensando nos espárragos brancos. E digo, pero os brancos ou os verdes? É que teñen un sabor diferente. Non sei, claro. Digo, podenche non gustar os brancos e gustarche os verdes. Totalmente de acordo, podeche gustar o polo e non gustaste a tenreira, por exemplo. Non ten nada que ver, pero atópome que moita xente, os verdes especialmente, nunca os probou. É unha mágoa. Bueno, despois tamén temos os morados, que son bonitiños, non sei se fiches algunha vez. Eu vinos poucas veces, vinos nun restaurante, na compra e tal, ainda nos vi nunca. Sí, igual que a coliflor, que hai na morada tamén. Pero, bueno, os máis típicos son os brancos e os verdes. Cal é a diferencia? Os brancos medran baixo da terra. Exactamente, como unha raíz, non? Un tubérculo, unha historia está... Sí, ademais hai que limpalos ben, son super amargos antes de tal, por eso que está a dicir ela, ahora falar das propiedades, pero super amargos, de feito, cando están en tempada, cócense cun pouco de azúcar. Sigue aí, exacto, un pouco de azúcar. Os brancos. Teño ganas de probar os brancos frescos. Aínda nunca os provei frescos, porque aquí son difíciles de atopar. Ollo piollo co carto, falo en serio. Sí, porque sempre os consumimos aquí en conserva, non? Exactamente, que é o que un pensa, claro. E todos serán igual. Mira, primeiro, cando vas á compra, vou sacando isto por aquí. Cando vas á compra, tamén vas afiando un pouco, Lidia, porque ves un montón de botes de espárragos brancos. 3 euros, outro 6 euros, outro 12 euros, outro 19, outro 30 e pico euros. Que lle pasa? Sí, home, porque como en toda a vida houve un tal, hai calidades. E hai espárragos que son máis pequenos, o grosor, o sabor, de onde ven, a nacionalidade, se é daqui, é da nosa... Todo ese tipo de cousas. Miña madriña, estes, plántaos, e saen que flipas. Clarisa, miña madriña, bonita, preciosa, fai tempo que non te vexo, por exemplo. Vale, hai que verse máis. A mí está ahora caboa, coidándoa, temos que vernos máis. Pero ten uns espárragos. Nunca os vin aquí plantados. Maximina, está pensando Maximina, que ahora está fora de San Paio, está pensando, claro, eu non tiña espárragos na miña horta de San Paio. Non, é a túa filla, que non sabe máis que a ti, pero mira que espárragos sacou ali, vaya maravilla. Miña, ten uns espárragos preciosos, en serio, preciosos. Vale, un segundo de nada, antes de que tal, temos aquí un pouco toda esta cousa arremexida na cabeza. Mira, o que vou facer é teño un pouco de xeo, xa veredes porque hoxe xogo co xeo e a cal da cociña, pero imos entender rapidamente o porqué. Deixamos eso por un ladiño, xa colocadiño. Quero escaldalas. Isto vou pasar por unha tixola, vale? Un rustre nun wok directamente. Pero aquí, por exemplo, imos quitar este caldiño, ímolo coar enteiro, vale? Ímolo coar enteiro e para iso preciso disto. Vale, aí che vai. Directamente, aquí, en directo para todo o mundo, caldo curto. Canto tardamos en facer este caldo? Ora entendes o de curto? Pum, pim, pam, pum. Igual invento nomes, pode ser, pero dame igual. Vale, aquí, quito isto, que a veces queda así, é o loureiro. Non o preciso para nada, vale? O que fago é o seguinte, mirade. Saco isto, que poderíamos empregar en calquer tal, vou non deixar por aquí, vale? Ben coadiño, ben todo, e para aquí vai, vale. Despois recollemos esa historia. Temos aquí un caldo, ¿sí?
Temos aquí unha ola. Neste caldo, o primeiro que vou facer é querer cocer aquela pescada. Polo tanto, imos facer unha cousa. Isto vou no deixar por aquí, dame un segundiño, vou no afianzar aquí nun cunquiño ben chulo, aquí, todo xuntiño, e imos facer o seguinte. Colleme unha táboa que teño aí. Veña, vamos para logo. Xa veredes como vai a historia, vale. E colleme ese peixe. Aquí estamos con este peixe bonito. Vale, ao gaxeo, como levamos pouco tempo facendo nesta historia, sigo xeo aí, eso está fresquiño, aseguramos moitísimo, pois o que che digo, esa proliferación de bacterias, de tal, de todo o que sexa ca cadena de frío do peixe, que é bastante importante, vale? Collemos un chisquiño de papel de cociña e imos coller xa a primeira toradiña, mirade. Aquí che vai, mira que cor, por favor. Mira que cor. E o máis interesante, co sal xusto, preciso, que o que dicíamos antes, para que vale unha salmoira? Para un polo, para calquer historia, vale? Para calquer movida. Mirade, isto é. Secamos un chisquiño, vale? E o que facemos é botar un chisco de aceite tamén. Mirade. Aquí, simplemente, no pelexo, vale? Nada de sal. E o que facemos, como temos ben limpa, é darlle un corte directamente así, que sexa bonito. Vale. E isto vai pa aquí pa dentro, tal cual estou metendo, capel para baixo. Sen auga ni nada. Por agora sen auga, por o de agora, non, xa verás. E vou coller un cachiño máis, veña. Vou coller un cachiño máis, este aquí, ca súa sal, como dixemos, dame un pouco de máis de papel, porfa. Eso é, 2 cachiños máis de papel. Estamos secando un pouco para botar un pouco de aceite. E para quitarlle tamén, pois todo se que teña, que esa auga que estaba ben limpa, xa se ve ben limpa, estaba moi limpiña tamén a nosa pescada. É que a nosa peixería de confianza é maravillosa. Vale, fora. Precisamos isto, tal cual. E agora, vamos facer un corteciño, vou coller a coliña que tamén che me gusta ben. E isto vou no deixar para outro intre. Así que vai quedar aquí. Porque se motemos máis en sal, non imos tal. Mete na neveira, por favor, que despois collo eu e fago das miñas cousas. Si, na neveira, pola, aí, sen problema. Un chisco de aceite, mirade. E aquí empeza unha das cousas maravillosas da cociña. Temos todo no seu sitio, todo colocadiño, e haberá algún que dirá, como vai cocer eso? O peixe, se sabemos un pouco como máis historias, non nos gusta cocelo demasiado, verdad que non? Ben, pois o que facemos é o seguinte. Collemos este caldo curto que dixemos e facemos que está quente, moi quente, e pa dentro. Aí che vai. Con dúas, mirade, collo así, porque está super quente e voume queimar. Mirade como está cambiando de cor, unha máis, vale? Voulle dar un chisco de lume. Aí, un segundiño de nada. E facemos o seguinte, última, mirade, aquí che vai. Nesto, unha máis para cubrir de todo esa historia, neste, facemos a cocción da nosa pescada. Aí o tes. Mira, por favor, isto, caldo curto, cada tal, xa con esa costa, cando levante a primeira burbulla, apago e deixo aí. Sal xa ten, o sabor das verduras xa o temos tamén, quitamos estes parafusos, como lle chamo eu, collo outra destas, rapidamente facemos o seguinte. Mirade, este caldo que teño coadiño vai para aquí, porque aquí imos escaldar nun segundo esas espinacas. Colle máis aí. Veña, coño, antes de que tal, colle máis, cuida con os espárragos. Aí levas tres... Sí. Se me colles un manoxo inteiro, aí montámola. Eso é, perfecto. Vale, mirade, isto xa non preciso. Quítame a táboa para atrás, porfa. Eso é. Mirad o que estamos a facer agora. Queda absolutamente nada. Isto vai levantar un fervor, está quente, vale, o caldo. Así que o que facemos nós directamente é con ben de lume, darlle, mira como fumega, darlle un toque a esta espinaca, así, tal cual. Vai ferver de contado, nun segundo. Temos aquí un pouco de xeo, verdad? Botamos auga para aquí, veña. Imos meter a espinaca tamén aí para que conserve esa cor e para que quede ben bonito todo. Veña, fora, para aí. Eso é. E o que fago eu agora é o seguinte. Veña, isto para aquí, collemos o wok, facemos unha cousa así, ben bonita, o wok gustame ben para ese tal. E mira que sinxelo é facer isto que che vou facer eu agora. Vale. Batería de preguntas, chega ahora. Vale, mira este fervor, ven comigo. Compañeiros, arriba, todos, levantou o fervor, non? Vedes a tal? Apagamos. E así, moito mellor para min que podo empregar ese lume para os espárragos. Mira. Cando comeza a ferver xa apaga. Punto. Xa tiña calor, biche que empezou a ferver de contado, ora temola aí, o grosor da pescada deixanos tal, e aquí 7, 8 minutos agora nese punto e miramos como vai. Sempre, ollo,
o peixe conxelado antes, que non teña tal, o tema dos anisaques, que falamos moitas veces, polo menos 48 horas, pero falan de 72, falan de 20 grados 18, falan de facer as cousas ben, vale? Que iso é importante. Vale, nos aquí, lume a cachón, metemos unha boa afiada, a piques de ferver tamén aquelas espinacas, e o que imos facer é o seguinte, vale? Aquí, saltear, e onde ibas co aceite, Iván? Saltear un chisquiño eses espárragos. Vale, os espárragos o que imos facer para que despois é unha gornición bonita é cortalos así, mirade, un pouco o bies. Estou esperando a que ferva aquela espinaca porque según ferva quero metela aquí e ímola triturar xunto con un pouco de leite e ese allo. Pélasme o allo, porfa, porque vai ir para unha batedora, para un vaso batedor. Así, mirade que estou poñendo, despois decides, e por que son tan bonitos cando os coloca? Porque hai que ter un pouco de xeito, na vida como todo hai que ter un pouco de xeito. Este corte biselado que se chama o bies, queda super chulo, e xa vedes que cal é o que me tal, eu cos de madriña moito refancho neles, e como me gustan. E cun allo tamén así tirado, para min isto é unha gornición espectacular, de categoría. Vale, mirade, unha machucadiña. Isto vai ir para aquí. Aquí o temos. As espinacas están a ferver, maravilloso. Allo. Chisco de leite. Vale? Este vai dar unha cremosidade maravillosa. Non me paso aínda, aí o tedes. Un chisco de sal tamén aquí. Teño fervendo esas espinacas. Chisco de sal. Vale. Que fago rapidamente eu? Mirade. Cerramos eso. Ese lume. Espinacas fora. Mirade. Que precisa unha espinaca para cocer un anaquiño? Que ferva e pouco máis, xa abranda, xa ten todo. Esa fibra vai nos a ser maravillosa e o que fago é o seguinte. Mirade, pa dentro, aí, esa augaxeo. Feitas, escaldadas no propio caldo. Caldo, por que facemos isto? Porque o caldo xa tiña sabor das verduras, non? Pois agora, o que estamos a facer tamén é que este caldo ímolo empregar para calquera outra elaboración. Non vos pasedes. E con isto así, deixamos isto por aquí, e mira que rápido bulimos. Veña que aquí no está chemo, facemos destas cousas rapidísimas. Isto que estaba frío, pa dentro, mirade. Aquí escorremos ben nel. Mira esta crema, que fácil é de facer, Mira esta crema, que fácil é de facer, si ou non? Un pouco de leite, un pouco tal. Despois se queremos cocer, isto vai quedar cunha cor tan maravillosa, Lidia, tan bonita. E se non temos leite de coco, por exemplo, nata, valería, non? Nata, leite evaporada, leite normal, caldo, dame igual, absolutamente igual. Eu quero buscar un pouco a cremosidade. Isto temos que, tal, se vas montando a batidora, maravilloso, porque eso só temos que trituralo. E nós, pa dentro, con esta historia, con esa choiva, eses minutos que lle quedan a pescada, que son que 3, 4 minutos máis, vamos alo, home, un pouco de pementa, un pouco de sal, e nós temos que darlle un pouco no diaño a isto, que non é máis que darlle ruido e máis ruido, e temos unha crema feita con aquela historia. Isto salteámolo 2, 3 minutos con ese sal e esa pementa, nada máis, en un chisquilichasqui. ¡Estamos aquí! Hoxe cociñamos pescada con espárragos verdes, crema de espinacas e coco. Comezamos facendo unha salmoira, cubrindo a pescada cun litro de auga xeo xunto con 30 gramos de sal disoltos nun chisco de auga quente, para deixala uns 30 minutos. Por outra banda, tostamos o apio, un dente de allo, a cenoria, o verde do allo porro e unha folla de loureiro para cubrir de auga e facer un caldo curto. E con el feito, coámola para cocer a pescada, ao mesmo tempo que escaldamos as espinacas no mesmo caldo para despois a refriar con xeo e trituralas cun dente de allo e leite de coco, ata conseguir a crema perfecta. Para máis tarde, empratar o conxunto coroado con espárragos verdes salteados nun wok, un chisco de coco relado por riba e a papar! Veña que toca pescada en caldo curto cunha crema de espinacas. Mamaíña do ceo. Mirade, como se vai en lascas todas perfectas. Eso sí, un espárrago trigueiro para acompañar. Esa pouca leite de coco que podría ser leite normal ou evaporada ou caldo directamente. E moito amor, todo xunto para facer a pescada do Estáchebo. Aburiño! Como papas, miña reina.